Ola a todos e a todas, hoxe imos ver a función SI en Excel. A función SI en Excel serve para tomar decisións automáticas nunha folla de cálculo. Permite que Excel avalíe unha condición e devolva un resultado se é verdadeira e outro se é falsa. De forma máis sinxela, Excel mira se algo se cumpre ou non e dependendo diso nos vai a mostrar un resultado diferente. Se a condición se cumpre, é dicir, é verdadeira, aparece un resultado. Se a condición non se cumpre, é dicir, é falsa, aparece outro resultado. Empezamos coa función SI con dúas posibilidades e función de texto. Imaginadevos que aquí temos, vale, unha lista de artigos, laranxas, mazás, laranxas, almacéns, o almacén A ou o almacén B, un prezo e queremos indicar na columna de cidade, no caso de que o almacén sexa A, que nos devolva a cidade de Vigo, e no caso de que o almacén sexa B, nos devolva a cidade de Barcelona. Entonces, a función é SI, tab para entrar dentro da función, a proba lóxica é que esta cela de aquí sexa igual a A. E como A é texto, sempre vai entre comillas. Sempre que na proba lóxica, vale, ou nos valores utilizamos texto, ten que ir entrecomillado. Punto e coma. Que valor queremos que nos devolva a función no caso de que sexa verdadeiro, é dicir, que sexa o almacén A. Queremos que nos devolva Vigo. E no caso de que sexa falso, é dicir, que o almacén sexa B, que valor queremos que nos devolva a función? Neste caso, Barcelona. E pechamos paréntesis. Vale? Como vedes, aquí como o almacén é A nos devolve Vigo e aquí como o almacén é B, é dicir, é falso, non se cumpre, vale? A función lóxica, a proba lóxica, nos devolve Barcelona. Ahora vamos a ver a función SI con dúas posibilidades e función numérica, é dicir, en vez de texto, función numérica. Temos unha táboa cos soldos dos traballadores e 2 anos, 2015 e 2016. Na columna de estado, queremos indicar se o soldo aumentou ou disminuiu respecto ao ano pasado. Entonces, como vamos a utilizar a función SI aquí? Vale, empezamos por SI, tab, entramos dentro da función. Cal é a proba lóxica? Que esta cela de aquí sexa maior que esta outra cela de aquí. Que queremos que nos devolva se isto é verdadeiro? Aumentou. E que queremos que nos devolva no caso de que sexa falso, é dicir, que a proba lóxica non se cumpla? Diminuiu. E como vedes, o soldo de Ana no ano 2016 aumentou con respecto ao ano 2015. Ahora, a función SI con resultado de operacións. Imaginadevos que aquí temos, vale, unha táboa con unhas cantidades que son préstamos, vamos a poñer bancarios, diferentes bancos e queremos saber canto interés, vale, que cantidade de interés están pagando esas persoas dependendo de se teñen o seu préstamo bancario nun banco ou noutro. Entón nos dice que si o banco é a banca, o interés é do 23% e que se o banco é BBVA, o interés é do 27%, co cal aquí vamos a ter que calcular operacións. Entonces, entramos na función SI, tab, se esta cela, é dicir, se a cela C28, vale? É igual a banca,
queremos que nos multiplique esta cela por 23%. Iso no caso de que sexa verdadeira. É dicir, se a proba lóxica, que é que o banco sexa a banca, queremos que nos multiplique o préstamo por 23%. Se non se cumple, se dicir, se é falso e non é a banca o banco e é BBVA, queremos que nos multiplique esta cela por 27%. Entonces, aquí, en vez de decirlle dous resultados, o que facemos é, en vez de co anterior, vale, que indicábamos dúas posibilidades con números, vale, o que queremos é que nos faga unha operación matemática, neste caso unha multiplicación, dependendo de si se cumple un requisito ou non, que neste caso é dependendo de que si o banco é a banca ou BBVA. Entonces, como vedes, no caso de que sexa a banca, é dicir que a cela C28 sexa a banca, C28 igual a banca, entre comillas, vale, porque é texto, nos multiplica a cela do préstamo, que é a B28 por 23%, e no caso de que isto sexa falso, é dicir que o banco sexa BBVA, nos multiplica a cela B28 por 27%. Entonces, dependendo de se a función lóxica se cumpre, é verdadeira ou é falsa, nos fai unha operación ou outra. E despois, por último, temos a función si cunha función na pregunta. Aquí temos, vale, 3 alumnos con unha nota na primeira avaliación e unha nota na segunda avaliación. Aquí vamos a utilizar as funcións anidadas, é dicir, unha función dentro de outra. Sempre me calcula Excel a que de dentro para fora, é dicir, neste caso, como teño que calcular primeiro un promedio e despois a función si, me vai a calcular primeiro o promedio, que é o que está aquí, e despois a función si. Vamos alá. Entonces, vale? Empezamos pola función si. Promedio. Que promedio quero calcular? Dunha cela a outra. Vale? Deste rango de celas, da B44 a C44. Cal é a proba lóxica da función si? Que sexa igual ou menor a 5. Si é igual ou menor que 5, que valor me vai a devolver si é verdadeiro esta proba lóxica? Aprobado. Que valor me vai a devolver no caso de que sexa falso? É dicir, que a proba lóxica igual ou maior que 5 non se cumpla? Suspenso. E agora xa o temos aquí. Me colaran un punto de coma. Primeiro nos calcula promedio, que é a función que está máis no interior da función anidada, é dicir, quero que me calcule, vale, a media da primeira e da segunda avaliación, e con ese resultado, se este resultado é igual ou menor, igual ou maior que 5,